O persoal de limpeza do Hospital do Barbanza saíu hoxe á rúa acompañado pola CIGA para reclamar a igualdade salarial co resto de traballadores e traballadoras do Sergas. Denuncian que, a pesar de facer o mesmo traballo, cobran menos por depender de empresas privadas. A protesta, convocada pola Confederación Intersindical Galega, tivo lugar esta mañá diante do Hospital do Barbanza. As traballadoras exixen unha maior equidade de condicións e denuncian unha situación de discriminación que, segundo explican, se dá tamén nos hospitais comarcais do Salnés e do Cee. Estamos pedindo algo que é moi básico, queremos a equiparación cas nosas compañeiras de Santiago, facendo o mesmo traballo non temos nin o mesmo salario nin as mesmas condicións. Isto é discriminatorio. O servizo de limpeza nestes centros está xestionado por empresas privadas, o que provoca que o persoal teña condicións laborais e salariais inferiores ás dos hospitais públicos xestionados directamente polo propio Sergas. Nós traballamos máis horas ao ano, elas traballan menos, elas teñen días de asuntos propios, nós non os temos licencias que nos descontarían o día, pódense jubilar antes que a nós, en fin, teñen moita, cobran un festivo, bueno, nós cobramos por un festivo, tanto que sea un domingo como sea o día primeiro de ano, moi pouco, unha miseria, eles cobran 3 veces máis que a nós por un festivo. Entonces non é xusto. Entonces queremos, polo mesmo traballo, queremos estar igual que eles, que nos recoñezcan como a elas. A CIGA leva meses solicitando unha reunión coa Consellería de Sanidade para buscar unha solución, pero aseguran que aínda non obtiveron resposta. O sindicato anunciou que, se non hai avances, convocarán novas xornadas de folga a partir do mes de xaneiro. Hai uns meses fomos á Consellería de Sanidade para que nos atenderan, ter unha reunión que nos atenderan. Me parece que foi a finales de maio, todavía non sabemos nada. Entonces, ese silencio lévanos a facer a folga. Empezamos todos os martes e mércores de novembro e decembro 2 horas. E a partir do 7 de xaneiro, se non temos resposta, pois vamos a facer folga indefinida. O persoal de limpeza do Barbanza mantén así a súa reivindicación pola equiparación salarial, reclamando que se poña fin a unha desigualdade que consideran inxusta e discriminatoria.